Barro, que xa falei antes de, pois é deseñador. A palabra en sí ten hoxe para nós pois moitos valores, moitas connotacións, e cando pensamos en deseño, quizás o primeiro que nos deixa a cabeza é o deseño de moda. Que eu saiba, Pepe non se dedica a deseñar moda, por lo tanto, descartado. Con todo, a palabra deseñador na prensa galega, ou mellor dito, na prensa editada en Galiza, que, por tanto, non tiña a lingua galega como habitual. Na prensa galega, a primeira vez que encontramos a palabra diseñador é xa no século XX, por tanto, é unha profesión relativamente nova, no século XX. Concretamente, o día de San Mateo, o 21 de setembro do ano 1922. E aparece no periódico Galicia, Diario de Vigo, e é para se referir a unha persoa, a Henry M. Levant, como periódico, con todas as grallas que lle poidades atribuir que aparecen nun periódico. É dicir, das 6 letras que ten o apelido equivócanse en dúas. Porque non se chamaba Levant, como figura no diario, senón Leland, que é unha gralla, pois, por suposto que non tira por terra nem saca ningún mérito ao xornal. Por se non lle soa de nada este nome, pois é o fundador e o diseñador de importantes, ou polo menos de prestixiosas marcas de coches. Por exemplo, o Cadillac é diseñado por este home, así como de todos os coches que logo comercializou a Ford da serie Lincoln, que son casi todos os coches que vemos nas películas de cine mudo. Todo ese tipo de coches son diseñados por este home. Fabricáronse, foi un coche que se fabricou entre 1920 e 1930, con unha produción exactamente de 65.120 exemplares. Sería, pois, este home o que hoxe chamamos un diseñador industrial. Pepe tampouco é diseñador industrial. Pero, na súa familia, si resulta que houbo quen practicou o deseño industrial. Porque o avó Ramiro, o de Pepe, o avó Ramiro, pois podería ser o que hoxe chamamos un diseñador industrial, deseñou unha xaboeira. E o avó José Juan, pois diseñou unha máquina de mallar, moito máis relacionada esta, obviamente, coa industria do que o sector servizos da xaboeira, non? E a pesar destes antecedentes, pois Pepe Barro, como digo, tampouco é diseñador industrial. Ou se o é, pois non se sabe. Non se sabe. Mas o que si toca a Pepe Barro é outras ramas ou outros camiños do deseño. Algún deles rondando o que se chama paisaxismo, ainda que faga xardíns de pedras, por exemplo, non? E entón, pois, xuntamente con Suso de Toro, pois é o autor, Suso de Toro é o da idea, ou se cada idea foi dos dous, pero Suso é o que atribuímos a idea de Suso de Toro, sobre o xardín das pedras que falan, que está situado en Compostela, no xardín de Fonseca, frente a Correos, frente onde están os edificios dos Correos. Ben, sí que toca algunhas ramas, podríamos dicir, do que se chama o deseño multimedia, non? Ainda que sexa de maneira moi forzada, pero o deseño da páxina web da Real Academia Galega e outras webs son deseño de Pepe. Claro, tamén sei que é moi forzado e que pode soar un pouco raro dicir que Pepe é diseñador de interiores, pero que outra cousa máis que diseñar o interior da Casa Museo de Rosalía de Castro fixo Pepe, ou da Casa de Manuel Antonio en Padrón? Non é o deseño de interiores, pero trátase dun interior, aquilo, e, polo tanto, aí sí que Pepe, pois, entendido, xa digo, ese deseño de interiores como acondicionamento museístico. Tamén ten feito, pois, imaxes corporativas, deseño de publicacións periódicas, como A Nosa Terra, Tempo, Sermos Galiza, exposicións sobre as irmandades, sobre curros tamén, o centenario de curros, que estiveron aquí na Coruña, en fin, toda unha serie de traballos que o sitúan plenamente no mundo do deseño. Curiosamente, hoxe non está aquí exactamente para falar como diseñador desde o punto de vista do que nós percibimos, vamos, que non é o diseñador da bandeira, pero está aquí hoxe para falar un pouco do que é o seu traballo
da liña do que ven mantendo desde hai algún tempo, por exemplo, co semanario Sermos Galiza, na sección Botar un ollo, onde vai desvelando, onde vai desvendando moitas historias, ou mellor as intrahistorias de algúns dos elementos do diseño gráfico de forte presenza nas nosas vidas, non? Pois algunhas delas están nas nosas ou nas de quen nos precedeu, que elementos do diseño que nos vemos aí e sobre o que ele nos ven desvendando, pois habitualmente un pouco que é a súa historia, a súa intrahistoria. Algúns deses elementos sobre os que Pepe escreve e sobre os que volta constantemente pois son seguramente os que máis nos identifican, como país, caso do escudo ou da bandeira. Para falar dun deles, sobre a bandeira, pois é para o que está hoxe aquí Pepe. Por certo, e voltando ao principio, e a que na prensa editada en Galiza continuaron aparecendo nomes de diseñadores durante bastantes anos, pero sempre relacionados co deseño de coches. Non aparece na prensa ningún diseñador nas outras vertentes até casi os anos 40 do século pasado. A non ser en 1930, en que o 17 de xuño do ano 1930, en el pueblo gallego, utiliza a palabra diseñador para lle aplicar a Manuel Murguía. Non fala de Murguía como diseñador. E aí o artigo titúlase La bandera gallega, e di textualmente: y envueltos en nuestra bandera bajaron a la tumba Murguía, Condal y Queira. Fue el venerable Murguía el diseñador de la enseña que se generalizó modernamente. Pues ben, sobre todo isto, sobre Murguía como diseñador, sobre a bandeira, sobre o seu traballo tamén como diseñador, é para o que está hoxe aquí, sobre o que nos vai falar Pepe López. Moitas gracias. Moitas gracias, Xan. Maravilloso, de verdade. Hasme de pasar ese dato que a primeira cita do diseñador, para ter a mano. A verdade que é moi bonito. Bueno, se me permitides, eu preferiría falar de pé. Non vos importa? Bueno, tampouco é que eu veña hoxe a falar exactamente da bandeira. Preparei unha cousa breve, e máis que unha historia da bandeira, é un collage, vamos a chamarlle, de varias historias, de varios tonos de azul, para entendernos. Antes falaba, hai un momento con un amigo, e dicía que tanto na heráldica como na vexiloloxía, que estudan as bandeiras, cando se fala dunha cor, din, pois o amarelo, pois é a idea do amarelo, non é ningún amarelo concreto. É dicir, en heráldica ou nas bandeiras son o que lle chaman cores plenas. É dicir, que non hai... E que azul é? Eso non hai. É a idea do azul. Non hai. Que hoxe a bandeira galega digan algúns que é celeste, mesmo o Celta chamase equipo celeste, porque viste unha camisola de azul celeste, todo eso. Bueno, pois eso foi unha que lle chaman unha sobreescrita que fixeron sobre o asunto da bandeira. Ben, logo, se queredes, temos tempo de falar da bandeira medieval, da bandeira da idade moderna, todo iso. Eu, de feito, bueno, hai pouco concluí o deseño dunha exposición sobre a bandeira galega que está dormindo nalgún caixón da administración e que probablemente nunca se realice, pero, bueno, polo menos eu disfrutei facendo o traballo, non me pagaron, por suposto, pero aí está, e se cadra, e tal, co tempo, pois, retomámoslo. Ben, eu titulei isto Algo Azul, porque a última historia é onde, de alguma maneira, desvelo o porqué do Algo Azul, non? E non empezamos precisamente na Galiza, senón en Portugal. E eu vou ir saltando anos arriba, anos atrás, pero procuro sempre poñer aí ben grande o número. Ben, 1917. Nese ano, estamos en Lisboa, esa é a Praza do Rocío, alá arriba o Castelo de San Xorxe, para digamos que estamos no corazón. E imos falar de K4, o Cuadrado Azul, que é unha publicación da cal eu teño aquí un facsímile, por se alguén
quere vela, é un opúsculo que saiu neste ano, impreso no ano 17, e que o autor é Almada Negreiros. Almada Negreiros, Xosé de Almada Negreiros, é o gran pintor do que os portugueses chaman modernista, é dicir, do movimento moderno. Sabedes que o que os españois din modernismo, os portugueses chaman arte nova, como se chama en francés ou en outras, e para referirse ás vanguardas ao movimento moderno chamanlle o modernismo, igual que en inglés, máis ou menos. É unha cuestión de terminoloxía. É o gran pintor moderno das vanguardas portugués. Ides ver algunha obra dele. Pero tamén escribía cousas vanguardistas, opúsculos como este, disparatado, de feito, creo que en algún sitio di que é unha cousa do paranoico literario, definen eles mesmos como paranoico literario. Digamos, recolle as vanguardas europeas. Aí tedes a publicación que mesmo levaba un cuadrado azul retallado e colado na capa, e na contra tamén levaba outro. A original é o facsímile, así o recolle, ven aquí, o cadradiño aí colado na cousa. Dentro dese espírito das vanguardas, pois, xogaban coa tipografía, é dicir que metíase a explorar outros campos. Mesmo este libro explora a linguaxe da publicidade. Damos conta que no ano 17, é dicir, aínda casi a publicidade estaba comezando a despegar. E eles xa exploran a linguaxe da publicidade para crear e para facer cousas con ela. Esta é a última, a contraportada, e ten, bueno, como detalle curioso, ten esa etiqueta que aí pon Go, e na capa pon Virgo. É dicir, é unha cousiña que ten aquí, unha pegatina, un autoadhesivo, que para abrir hai que desvirgar, hai que cortar o papelillo. É dicir, son todos xogos, o xogo é un ingrediente fundamental nas vanguardas. É unha maneira máis de crear arte. E entón aquí fai un anuncio de outra publicación que fai. Como digo, cousas nas que explora o surrealismo. Claro, eu cando vi isto nunha librería, este facsímile, e atopei aí ese carimbo dun mataselos dun envelope, chamou a atención porque, como ides ver, máis grande, está aí, e aí o tedes en grande, pois está datado en Vigo o 15 de 8 do 16, Vigo, Pontevedra. É unha carta que o autor deste opúsculo, deste relato disparatado, di que el recibe unha... É dicir, o narrador é o propio autor, se supón, di que recibe unha carta que ten ese mataseros e adxunta a reproducción para como que darlle verosimilitude, e el recibe ese envelope e dentro non trae remite ningún, e dentro do envelope ven un cuadrado azul. El o extrae do envelope e ese cuadrado azul de él que comeza a facerse grande, enche toda a sala e hai unha luz e tal, bueno, unha cosa como se fora de tomar LSD, que non creo que na altura houbera semellante cousa, pero bueno, é un delirio literario, no que ele está experimentando. E ese cuadrado azul deste opúsculo vanguardista que reciben os portugueses ven de Vigo, é dicir, da Galiza. Bueno, imos seguir que a cousa vais explicar mellor. Este é o Almada, un autorretrato, tamén explorando formas vanguardistas, pero 2 anos antes, no ano 15, sai á rúa unha revista que se chama Orfeo. E esa revista, volvemos outra vez á Praza do Rosillo de Lisboa, se vedes ese espazo de ali, e o ampliamos de novo, hai un chamado daquela Hotel de Frankfurt, porque isto variou, eu creo que aí había cosas de zapatos,
Pero aí no baixo, nese espazo, estaba... Perdón, aí estaba o restaurante Irmãos Unidos. A revista literaria Orfeo, que no ano 15 fai estoupar en Portugal, digamos, a literatura das vanguardas, o modernismo no sentido de movimento moderno, onde está o futurismo e a experimentación, experimentan coa sintaxe, utilizan expresións inadecuadas, cousas... É un puro xogo literario que ademais só editaron 2 números e se esgotaron e foi un gran escándalo en Portugal aquelas disparatadas composicións poéticas. Tampouco había moitas distraccións naquela, digo eu, para que unha revista de 4 poetas xustitara semellante tal, pero co tempo tivo repercusión. Pois Orfeo fundouse no Café Montaña, que xa non existe, desgraciadamente, pero donde ían papar os membros do Orfeo, que non tiñan un can, era ao restaurante Irmãos Unidos. Aí reuníase, por exemplo, Pessoa. Este é o clásico retrato de Pessoa que pintou Almada Negreiros. Fixo varias versións, 2 que eu coñeza. Esta versión presidía o restaurante Irmãos Unidos, porque anos despois Almada regaloulle a ese restaurante o cadro de Pessoa. Hoxe, afortunadamente, o restaurante, bueno, desgraciadamente o restaurante xa non existe, pero o cadro está na Casa Museo de Pessoa, e pódese ver. Que eu saiba, hai outra copia, pero tamén original, feita por Almada, con outra versión, hai na colección Gulbenkian, esa gran colección de arte que hai en Lisboa, e ali teñeno. Aí tedes a Pessoa, quizáis agardando aos compañeiros para xantar no Irmãos Unidos, e aí tedes número 2 do Orfeo, e que non saiu máis que ese. Ben, aí, este é un trozo da capa do número 2, pero se vemos o que é o sumario do número 1, ampliamos cales son os colaboradores, que aí tedes, ademais do propio Pessoa, tamén escribe, ao final de todo, Álvaro Campos. Álvaro Campos é un heterónimo desos que vin de Pessoa, e publica 2 poemas, e entre eles Ode Triunfal. A Ode Triunfal, polo que eu sei, que tampouco son un especialista en literatura, é o primeiro poema futurista que se publicou en Portugal. O que, digamos, na Galiza é o poema Ujujú, que publica Vicente Risco na revista A Nosa Terra, no ano 20, é dicir, 5 anos despois. Ben, este poema, para que teñades unha idea, bueno, chega a redacción, vamos a chamarlle, da revista Orfeo, chega nunha carta, aí tedes a Pessoa con outro compañeiro que acaban de recibir a carta, están abrindo o envelope, e nesta carta ven esa carta chega desde Vigo, no ano 15, a remite aquí sí Álvaro Campos, Álvaro Campos dibuixado tamén, ese retrato imaginario dibuixado por Almada, e Álvaro Campos é o que lle chaman eles o poeta enxeñeiro, porque Pessoa, nesos xogos infinitos que ten, fixo que Álvaro Campos fora enxeñeiro. Durante o tempo creouse en Portugal que Álvaro Campos era galego, ainda que vivía en Lisboa e tal, e vive en outros sitios, pero non, finalmente Pessoa fixo nacer, creo que no sur, non sei se en Faro ou en unha destas, en Vila Real ou unha destas vilas, pero na altura debía atoparse en Vigo porque o poema, debía atoparse na ficción, o poema ven nesa carta con un membrete do Casino de Vigo. Digamos que entón o primeiro poema futurista, é dicir, que irrumpe en Lisboa, o mandan desde Vigo. Co cal, sospeito, entre unha cousa e a outra,
Bueno, ten aí unhas frases, fala de que quero ser como un automóvel último modelo, que me dera fundirme con eses, con petróleo, con tal, cos aceites, bueno, é unha cousa na que se fai un canto a velocidade, a máquina e, por suposto, o automóvel, que é para eles o que está, digamos, encarnando toda esa revolución social a nivel cotián, non? Que as máquinas e todo iso, non? Bueno, pois eu sospeito que para os portugueses, de alguma maneira, existía un imaginario lugar de onde chegaban esas cousas, un pouco tamén coa cor azul, que iso era desde raíz. Non creo, nin afirmo, nin creo que eso teña ningún relación coa bandeira, pero non deixan de ser unha historia bonita. De todas formas, se volvemos ao sumario da revista Orfeo, vemos que existe aquí un señor que se chama Alfredo Guisado, que publica 13 sonetos. Era un dos compañeiros da... Ben, quen é este Alfredo Guisado? Pois é o fillo dos de Irmãos Unidos, por eso van todos para ali, porque a señora Benedita e o señor Antonio danlles de comer gratis. E eses señores son Antonio Guisado e de Ponteareas e Benedita Abril e de Montaíz, é dicir, son galegos que rexentan probablemente por traspaso dese restaurante Irmãos Unidos, porque está claro que eles non eran irmãos, estaban casados e eran de aí desa zona. E Alfredo, non sei se fillo, non sei se naceu xa en Lisboa ou naceu na Galiza aínda, pero o que si é certo que Alfredo Guisado, ademais de ser pois un poeta interesante, era tamén exerceu de xornalismo e publicou en República, é dicir, que era un home con certo compromiso co progresismo, e chegou a ser o director adxunto do xornal República. Hoxe en día é un home coñecido, publicaron aí unha magnífica edición, curiosamente tamén cun paxaro azul. Este é un libro máis contemporáneo, non é daquela, non? No que recollen toda a súa obra. En fin, tivo unha carreira tamén xornalística e poética, e mesmo ten unha rúa hoxe en día en Lisboa, non? Pero Alfredo Guisado, Alfredo Pedro Guisado, tamén publicou este libro con un debuxo de Castelao e, digamos que con grafía galega daquela. Alfredo publicaba relativamente frecuente nas revistas agraristas desa zona onde eran os pais, non sei exactamente, do Baixo Miño ou de por aí. Ele publicaba no agrarismo, nos xornais da aldea, e facía algúns poemiñas, aparte de artigos así de opinión sobre os temas do agrarismo. Tamén publicaba algúns poemiñas así de corte popularista, vamos a chamar, imitando as coplas populares. Non me resisto a lervos unha que se titula El e Ela, e di: o río Miño é un cura, sin iglesia e sin misal. Casar Galicia procura con un noivo cultural. Ben, este home que trasegou dun lado ao outro do Miño, pois é realmente o que enviaba desde ou por lo menos que collía os papel timbrado para escribir, para que Pessoa escribira a Ode Triunfal, ou para mandarle a Negreira, a Armada Negreiro, o seu cuadrado azul. No fondo, algo de xogo coa Galiza, algún tipo de compromiso hai aí. Ben, imos dar un salto, porque no ano 22, é dicir, o libro de Alfredo publicase, o libro galego publicase no ano 20, pois 2 anos despois Castelao escreve unha carta a Manuel Antonio, unha carta que, como todas as que recibiu Manuel Antonio, se conservan na biblioteca da Fundación Barrié de la Maza,
bueno, gracias ao seu bibliotecario, puiden conseguir esta carta. Bueno, as cartas obviamente están publicadas, fixo unha edición Xosé Luis Axeitos, unha edición moi superior a que no seu día fixo García Sabel, pero eu vi que había unha carta que Castelao pintaba con unha acuarela probablemente un poquinho de azul, e ademais, se ampliamos isto, fai unha pregunta a Manuel Antonio: coidas que a nosa cor é así, e pinta a carón o azul. É liña nosa, claro. Bueno, todos máis ou menos sabedes por onde vai. A carta fala de outros temas, de que o que lle gustou cando foi por Europa en arte, o que non lle gustou, e tal. E de súpeto interrompe esa conversa con un vecino, porque os dous sabedes que eran mesmo da mesma rúa, non? Entón, interrompe esa conversa e pon esa pregunta. E, a partir de aí, mira apertas do teu irmán, e non sei que, terra ceibe e ala. Manuel Antonio contestou, claro. E contesta dicindo, bueno, este é un texto literal, pero resumos algo así. Manuel Antonio escabullise, non contesta directamente, bueno, claro, as cores como as notas musicais xa se sabe se vai unha carón de outra, ou se tal, son valores distintos, non? Entón, non todas non teñen valores absolutos como casi nadie, tal. Digamos que escabullise non se define así. Por outro lado, estaban coñecéndose, Castelao é moito máis vello que Manuel Antonio, sabedes que eran de familias viaxeiras antagónicas políticamente, ainda que Manuel Antonio era claro partidario xa na altura do galeguismo, tanto cercano a Castelao, pero os dous personaxes estábanse coñecendo, entón de aí que esa pregunta que desliza a Castelao con esa, bueno, cousa simpática de pintar a cor, carón, pois é moi propio do artista, non? Bueno, pois non deixa de ser un pouco dese xogo no que dous intelectuais se están coñecendo. De feito, Castelao xa lle di a Manuel Antonio que é admirador da súa obra. Manuel Antonio publicara moi pouquinho, en revistas ainda, pero... Ben, imos a deleitedes a famosa Mancha. Pero imos ir un pouco máis atrás, 1898. Nese ano, publícanse en varios xornais, Xoán Costa descubreu algúns que non eran coñecidos, polo menos de momento teñense localizado 5 xornais distintos que reproducen un mesmo artigo que inicialmente saiu na Gaceta de Galicia. A páxina esa, o número da Gaceta de Galicia non se conserva, por menos non dimos con ele en ninguna hemeroteca, pero varios xornais que reproducen o artigo si citan a Gaceta de Galicia, que é un xornal editado en Santiago, como o primeiro público. E aí, pouco máis ou menos o autor do artigo inicial o que di é que caramba, que pouco se ve a bandera gallega, porque, bueno, en castelán o artigo e tal, porque eu a primeira vez que vin a bandeira galega foi na traslación de Rosalía de Castro ao Panteón de Galegos Ilustres. E iso nos leva ao ano 1891, que foi cando a desenterran en Iria Flavia e a trasladan primeiro co tren, coa Sarita, que era como se chamara a locomotora, porque circulaba polo Sar, era a Sarita. Ben, entón, esta testemunha deste autor, que tampouco sabemos como se chama, sí que, ademais, ten a gracia que achega un gráfico coa forma da bandeira. E é a bandeira tal como se coñece. Ainda que logo, pois, se lle chanten riba unha estrela vermella, ou os americanos durante os primeiros anos do século XX poñíanlle a Cruz de Santiago, en fin, pero é a bandeira que coñecemos basicamente. A Idea Moderna é outro xornal de Lugo que tamén reproduce o mesmo gráfico, coas mesmas palabras, explica, claro, o autor di que hai que darlo a coñecer para que isto, bueno, para enaltecer os ánimos de Galicia, que se ve que están moi decaídos non día.
Bueno, pero este artigo reproducido xa se di en 5 cabeceiras distintas achéganos o dato de que a bandeira aparece nese ano 1891 e que estivo no traslado, na traslación do corpo de Rosalía. Aí a tedes, os meses antes da súa morte, cando se fotografía toda a familia na horta do que hoxe coñecemos como Casa da Rosalía. 1892, imos un pouco para atrás, porque na Gaceta de Galicia este ano, en abril, non lembro agora a data, aparece un cartel, un artigo que se chama Artes e non sei que en Santiago, Artes e Labores, bueno, non sei, unha cosa deste tipo, e aí realmente se describe que no escaparate de los señores Rey y Luengo, que ainda non busquei, pero que me gustaría localizar o lugar, se expón un estandarte fastuosamente bordado e rico e tal, e describe o estandarte. É probablemente a primeira escrita que hai sobre a bandeira galega. Ademais, o di como se xa fora de toda a vida, e non, a bandeira galega, que ancha banda diagonal de izquierda a derecha, en azul sobre blanco e tal, e describe todo o estandarte. O estandarte era para o Centro Galego da Habana e se estaba bordando en Santiago, porque ese ano era o 4º centenario do descubrimento da América, e en Cuba, como ainda fan en Nova York, o día ese 12 de outubro, fan un desfile, e cada quen pois leva, e tal, e daquela estaban de moda, como lembrades as carrozas, se facían carrozas con temas, como logo veremos, temas así historiados e tal, pois o Centro Galego da Habana quería ter un estandarte e lucilo nese metal. Pero o estandarte xa estaba feito en abril, é dicir, e xa tiña bandeira galega. Curiosamente, bueno, logo sabemos, e o vimos ver, e como achegou antes Costa, Murguía, a súa filla Alejandra, que era a máis bella, foron os diseñadores para ese estandarte que encomendou o Centro Galego da Habana. Sabémolo porque Armada Teixeiro, que era directivo do centro, o conta e tal, que lle encargaron un guía, que ademais tivo que pelexar contra outros directivos porque querían facelo na Habana, que había moi boa xente que cosía e que tal, pero eu dicía, non, porque iso é millor, porque ali está supervisado por Murguía e a señorita Alejandra, o sea, que vai estar, de feito, claro, fixose Santiago e expúxose, e xa digo, Murguía, que era moi expelido, moi sabido e tal, decidiu que, claro, os estandartes non é como unha bandeira, que, como sabedes, teñen por un lado e por outro son iguais, pero os estandartes non, teñen unha cara e outra distinta. Entón, que fixo Murguía? Pois, por un lado, puxolle un Santiago Cabaleiro, con tal, todo, que era a bella, digamos, imaxe medieval de Galicia. E entón, así, por unha cara tal, e por outra bandeira galega, que era a idea dele, é un deseño propio, non? É dicir, que el vai metendo, logo aí lle meteu de todo, un dragón suevo, polas de carballo, de palmas, é dicir, todo o rococó que vos poidades imaginar segundo a descripción. Aquí, curiosamente, citan quenes son os que cosen, quenes son as señoras que fan tal, pero non citan ao autor. Pero xa digo, sabémolo por outro mundo. Outra vez a Gaceta de Galicia, pero esta xa é de final de ano. Por que? Porque aquí o que ven tamén na primeira páxina é unha crónica bastante extensa do desfile do 12 de outubro en La Habana, no que se estrea este estandarte, e no que desfilan varias carrozas dos galegos, entre elas unha do centro, moi historiada, que é o cronista, que é un xornalista cubano del Diario de la Marina, un famoso xornal de La Habana, pois comenta, e aí comenta o cronista
que había unha carroza que era toda en azul e blanco e presidida por unha bella señorita que era unha matrona que representaba a Galicia, ataviada con sus mejores galas, e levaban os cabalos tamén con os penachos azul e blanco, llevados por unos palafraneros que levaban unhas polainas azules, un pucho de azul e blanco, bueno, toda unha parafernalia de vestimenta, todo en azuis e brancos. É dicir, xa estaban declinando as cores nacionais que lles acababan de chegar co estandarte. Curiosamente, non se di nada das bandeiras, porque o cronista era cubano, non nada coñecía do asunto da nova bandeira que aparecía aí. Pero, cando eu estaba preparando esta charla, xa en ano, máis ou menos, para mostrar unha imaxe de como eran as carrozas, perdón, de como era a Habana en 1892, atopei esta imaxe, isto que buscas no Google e apareceu. Dixo, isto, pois ten esa pinta de carrozas, de tal, podíame servir. Pero cando ampliei e tal, dixo, pero isto é a carroza do centro galego, e efectivamente é esa que está aí pequena, é a carroza do centro, e aquí a tenes máis grande. E aí, se vedes a matrona que vai ali nun trono, un busto de Colón, naturalmente, rodeado por bellas señoritas, e los palafraneros, aquí as tedes, e uns paxes e toda esa parafernalia tan rococó. E aquí abaixo, vedes, varios banderíns ou pendóns ou tal, que todos levan esa banda que é ao revés, que como se representa habitualmente, pero eu sospeito que da banda de alá, que tamén levaría esas bandeiras, ali estaría ao revés. Probablemente quixeron facer o pareado como en sentido de avance ou simplemente unha equivocación, porque de feito houve moi frecuentemente esa confusión de se a banda era para un lado ou para outro, ainda que xa se poñía así. Ben, eu creo que isto debe de ser a primeira imaxe na que se representa a bandeira, ainda que nada se di na crónica do desfile, que é deste cubano del Diario de la Marina. Isto apareceu en novembro, claro, isto foi en outubro, en novembro, en la Ilustración española e americana, que xa publicaban, como se esa ilustración, xa publicaban moitos grabados e tal, mandabanlle esas fotos, facían os grabados, que había que grabados en madeira, e facían estas maravillas gráficas, reinterpretando as fotografías. Pois eu creo que esta é a primeira representación, ao ano seguinte de que aparece na Traslación de Rosalía, é dicir, que estamos moi cercanos. No ano 30, Antón Villaponte, que aí está cos seus correligionarios, vedes ali o segundo pola esquerda arriba Leandro Carré, o primeiro sentado no medio, digamos, é Víctor Casas, por aí anda tamén Suárez Picallo, que está a carón de Antón, anda por aí Casal, e máis xente que agora non lembro, pero que seguro que vos coñecedes. Bueno, pois Antón publica o día do Corpus, o día seguinte, creo, pois na primeira páxina da Voz, un artigo que di como debe ser nuestra enseña, o cual es, ou algo así, e, no medio, xa di que, como decía Joan Costa, pois que a bandeira foi diseñada por Murguía a finales del siglo pasado e que todos acatamos por ser o diseño del patriarca, bueno, estas cousas. Co cal, pois, xa, e que foi acatada por la Liga e tal. Ben, hai que decir que o tema, bueno, Leite de San Murguía e a súa filla Alejandra, xa maior, probablemente
Alejandra, que era a filla máis bella, non chegou a casar, eu creo que a tiveron un pouco especializada en que cuidar aos irmáns pequenos, que se levaban moita diferencia, e tamén foi colaboradora do pai, non tiña moi boa man para o dibuixo, para tal, facía acuarelas, que se conservan algunhas, e tamén foi a que iniciou o irmán Ovidio na pintura, no dibuixo e tal. Por tanto, pois axudaba ao pai nestas cousas e foi a que trasladou ao deseño físicamente todo o discurso teórico e pon unhas hojas de roble e un dragón suevo. Bueno, pois logo Alejandra tiña que inventar como era o dragón suevo. Damos un salto aquí ao 2005 coa selección galega de fútbol, que xogou a moderna selección, porque sabedes que houve algunha outra, algunha xogou como cosa identitaria coa Cruz de Santiago na camiseta, porque a cruz era un emblema nos principios do século XX que representaba a Galicia, porque viña de América, os emigrantes aínda hoxe utilizan a Cruz de Santiago como emblema. Bueno, iso levaríanos a explicar a cousa máis detidamente, pero levaban esa cruz que quedou como tamén está no emblema que utiliza a Federación Galega de Fútbol, a Cruz de Santiago, hoxe máis enmascarada porque a rediseñaron cando entrou Gonzalo, pero sigue sendo un elemento. Ben, e outra vez que xogou tamén curiosamente levaba un dragón, un verde dragón suevo tamén, utilizouse en alguna ocasión. Vale, aquí neste caso eu tive a sorte de que lle encomendaron ao estudo onde eu traballaba, Grupo Revisión de Deseño, pois encomendáronos desde a Consellería de Cultura e Deporte o deseño da equipación da camisola, e, bueno, quizás xa de entrada, como parece lóxico, e moitas seleccións o fan que xogan coas cores identitarias para declinalas un pouco como aquel atavío dos palafraneros con un gorro de azul negrón, non sei que, non? Bueno, pois ese foi un acordo que parecía lóxico. Con todo, pensade que é moi difícil traballar este asunto porque hai, claro, moitísimas seleccións con cores lisas, hai as que queirades, debe de haber 10 ou 12 en Europa que son só con cores lisas. Algúnas tomadas da corda de alguna das cores da bandeira, como é o caso da española, non? Pero outras, pois non, nem se sabe. De feito, a holandesa ten unha camisola toda de cor laranxa. E claro, non caes, por qué? Pero se estás metido na cultura deles, a Casa de Orange, que é a monarquía reinante e a que, bueno, detecta a soberanía, así digamos, pois Orange en francés significa laranxa, e de aí que a camisola sexa toda laranxa, non? De feito, contaba un curmán meu que está emigrado alá, onde vai, que cando xoga o partido da selección, xúntanse nas casas ou nos bares e todos beben un líquido laranxa. Ese líquido laranxa é licor 43. Así como polo menos, que debe ser o único lugar de Europa onde se consume o licor 43. Ben, eu estive convidado neste partido. Claro, era moi difícil, xa decía, facer un deseño porque ou faz un como a todos, que por un lado, bueno, pois é normalizar a cousa, pero finalmente decidimos que había que facer algo que nos distinguía un pouco, que nos chamara a atención. Bueno, en vez de poñer a bandeira así, porque hai 50.000 equipos, mesmo algunha selección mundial que ten esa banda diagonal, cambian as cores, sí, pero igual, pois decidimos facer outra cousa, e aí o que planteamos foi facer esa chuvia de bandeiras, esa bandeira repetida que só ademais dá un patrón que o podes estender, mesmo chegamos a facer algún ano despois toda a flota de vehículos que levaba o equipo xacobeo de ciclismo,
e era con esa grella de bandeiras todas. Bueno, eso tivo certa... Eu lembro que cando estiven convidado ali había varios xornalistas, algúns escritores, todos tal, e mentras os siareiros atronaban San Lázaro, que foi onde xogaron contra Uruguai, aquel primeiro equipo, pois algún xornalista por enredar, por que deseñache esa camiseta de azul, se a Galiza é verde, un momento, non souben como, non pasaron a outra cousa, porque tratábase de... E eu fui dando voltas aquela pregunta, como lle explico este home, remoendo, e xa cando ao final a irmandiña, como lle chaman xa, medio gol do desempate, e dixen, ostras, claro, entonces respondíme a mí mesmo, porque o outro xa marchaba, pero aquelo quedoume, escribino, e claro, a resposta é porque os diseñadores non pintamos a natureza, pintamos a cultura, e a cultura, de alguna maneira, desde finais do século pasado, do século antepasado, pois é azul en Galiza, non é así. Agora, non preguntedes o porqué, porque non se sabe, non se coñece por que Murguía pon esa cor e por que Murguía pon unha banda, que como lle chaman en heráldica a esa forma de esquerda a dereita, unha banda. Non o sabemos, de momento non se atopou ningún documento e tal. Hai especulacións, hai quen di que, bueno, es que era a corde, o ceo, que tal, dai o rollo celeste que derivo. Pero non hai nada disso, non? Xa nos decía que as cores nestas cousas son a idea do azul, non hai outra cousa. Si sabemos que o fixo el e así que lle axudou a súa filla, pero non sabemos, de momento, non sabemos o porqué. Podemos especular o que queiramos, pero... para rematar, uns consellos americanos que, bueno, esta é unha foto na presentación dunha revista que se chama Lab, na que fun convidado, é unha revista que fai unha vez ao ano a Escola de Deseño de Ourense, e dixen, non, faz unhas palabras como linear e tal, unha cousa así dirixida aos alumnos, breve, que sirva un pouco de pórtico da revista. Bueno, eu esta a revista que fixeron aquel ano, cada ano que cambian o título, en fin. Eu fixenlle un artigo utilizando aquelo de os consellos que din os americanos para casar, non? Entón, di que hai que levar algo prestado, e entón eu digo aos alumnos que no traballo dos diseñadores pois sempre hai algo prestado, porque é algo que ti aprendiche dun gran mestre, que te gusta moito e tal, e que, bueno, queres, de alguna maneira, aprendes daquela cousa que te gustou e que tal, e a inclues dentro do teu traballo. Pero tamén debe haber algo bello, porque posiblemente, quero dicir, non podemos reinventar o mundo con cada traballo, entón, botas man de unha cousa que xa explorache, xa experimentache, viche que funciona, que queda ben, e tamén metes eso no saco co que estás armando o traballo. É algo novo que é o que vai a ligar que algo prestado, algo bello, e tal, todo que é remexido e exprimido, nos dé un traballo que, bueno, que se poida presentar, e que, se é posible, que quede, como eu digo, cheirando a frescura, imitando a canción. Bueno, e tal, pois que ben, e tal, moi bonito, e tal. Pero, cando cheguei a casa, a miña muller dixo, pero algo novo, pero faltou que tías pago, e como non lles contas que hai que levar tamén algo azul? Bueno, efectivamente, eu o artigo escribira uns meses antes, o artigo publicouse, convidaronme a esa presentación, e eu aí lles contei, mira, isto de verdade, dixen a miña muller, bueno, isto que vos estou contando, e lles dixe, claro, hai que ter algo azul. Algo azul non é un azul, non é unha cor, pero sempre debemos poñer algo azul, porque é a idea do azul, eso que está aí na cultura propia, na tradición, para que xoguemos con ela, para que dialoguemos con ela, bueno, non sempre se pode, nin sempre se debe, pero como profesionais debemos ter esa vontade de coñecer
mergullarnos aí e de utilizalo de alguma maneira. Por tanto, non é unha cor, é un azul ventano. E, máis ou menos, aquí remata esta charla con esta maravillosa manchiña de Castelao desa carta a Manuel Antonio. Bueno, se queredes que abonde en algunha outra cousa da bandeira ou tal, eu teño moitos datos recollidos e tal, bueno, en fin, hai unha bandeira medieval, que é a bandeira que levanta Roi Xordo, que é o estandarte de Santiago. O estandarte de Santiago é o que leva o Santiago Matamoros. Non nos enganemos, é unha figura creada polos galegos, é dicir, a primeira vez que se aparece Santiago en cabalo axudando as tropas é na toma de Coimbra, na primeira toma de Coimbra que fai o avó de San Rosendo, o sea que estamos a falar do século IX probablemente, é dicir, eso e é anterior ao de Clavixo, é dicir, e eran as tropas galegas, claro, as que estaban tomando Coimbra, non? É dicir, é unha figura que se elabora aquí e que a catedral, é dicir, a mitra compostelá ten que utilizar a veces para que lle paguen ese famoso voto de Santiago e tal, que yo quería quitar e tal. No, Santiago Matamoros e cierra España, é dicir, eso era o... e eso foi, entón, eso é un personaxe, un mito tan galego como o Santiago Peregrino, o sea, en ese sentido, e era o prestixio medieval, claro, era o Santiago Matamoros, e o estandarte era un Santiago Cabaleiro, con as cunchas. De feito, hai unha representación máis ou menos dese pendón que aparece no Códice Calistino que conservan en Salamanca, que é unha versión gráficamente distinta de Santiago, creo que un pouco posterior. E hai unha cita que di que unha crónica da época, creo que se chama a crónica de Juan II, un rei, no que di que aquel tiempo se levantaron e tal, e por todas partes le llamaban los hermanos. Eso, o libro está en español, e din que, claro, que levantan o estandarte blanco. Bueno, é dicir, levantar o estandarte de Santiago e ir tomar a cidade de Santiago quere decir que Roi Xordo estaba baixo a protección do apóstolo e de alguma maneira, pois, aquelo era, eles eran a irmandade do reino de Galiza. Entón, bueno, xa pode relacionar que na Idade Media, tal como dixo Murguía en alguna ocasión, de aí que o meta logo na confección do estandarte de La Habana, non? Bueno, na Idade Moderna, claro, xa non había poder real en Galicia e prácticamente non se usou, pero curiosamente as entidades para a doma e castración de Galicia, como a Real Audiencia e a Capitanía Xeral e a Xunta do Reino de Galicia, pois teñen que utilizar o escudo e tal para decir que é unha maneira de presentarse, é dicir, que hoxe é un logotipo, un símbolo gráfico, non? E utilizan o escudo, e ese escudo se leva tamén ao pendón. Os pendóns, que son as bandeiras medievais, era a traslación, pois, en Castela era o castelo, non? O sea que é unha traslación deliberada do símbolo do escudo ao pendón. E iso aparece en varios lugares, é dicir, representado ese pendón, mesmo un pabillón marino na esta enciclopedia de Diderot e d'Alembert, no século XVIII, aparece un pabillón marino no Reino de Galicia con escudo. Bueno, e hai algunha representación máis, pero eu creo que é máis un escudo virtual porque non tivo apenas representación. E logo xa, no século XIX, aparece unha bandeira branca con un cruz de Santiago no medio. E iso de onde ven? Pois ven de que
a Congregación de Oriundos e Naturales de Galicia del Apóstol Santiago, que é unha entidade que se crea en Madrid en 1741, entre outros polo meu veciño de Pontedeume, Raxoi o bo, establece nas súas constitucións que nos días de fiesta se utilizará de maneira solende un pendoncillo con blanco y la cruz de Santiago y por el reverso el escudo de Galicia. Y entón se supón que nas igrexas donde se reunía esa, porque era unha congregación religiosa, pero en realidade era un que lle chaman hoxe un lobby. É dicir, en Madrid se reúnen algúns altos cregos, daquela Raxoi non era ainda arcebispo, pero tiña un alto cargo, e se xuntan nobres e tal, mesmo fan ao rei presidente de honra, quero dicir que todo era unha trama para tal. E de aí, eso se exporta, mesmo cos mesmos estatutos que chamamos hoxe, exportase a todo o imperio español en Sudamérica. Entón aparecen co mesmo nome en varios puntos, desde a Habana a Buenos Aires, a mesma congregación que ten prescrito utilizar os días de festa esa bandeira. Entón, esa bandeira popularízase e é a que vai representar a Galicia pois de centro a centro, do centro galego da Habana ao centro galego de Buenos Aires. Esa é a bandeira que se usa. De aí que cando a bandeira, a partir do ano 1912, xa o centro galego da Habana acepta a bandeira de Murguía, pois rapidamente lle chantan a cruz de Santiago no centro. Nunha forma, visualmente, moi semellante a que hoxe utiliza o BNG e outros nacionalistas, ainda que cambiando a cruz pola estrela. Ben, e entón, logo xa está a bandeira azul, é dicir que hai, como vedes, varios estadios e que, bueno, me fui debullando aí a ver de onde vinha cada cousa e o seu porqué. Bueno, e máis ou menos esa é a historia. O do Porto da Coruña, bueno, iso é unha trola de interesados en desvirtuar en desprestixiar a bandeira e tal, porque hoxe sabemos que por os traballo que fixo Axeitos Barreiro sobre a bandeira, na que achegan o dato de que a Comandancia de Mariña da Coruña, que sabedes que tiña as aspas de Santo André, porque o gremio de mareantes tiña ese estandarte de Santo André, de forma que a rúa da Coruña que se chama Santo André é porque era o padrón dos mareantes, e aí tiñan a súa capela, onde hoxe o que lle chaman esta militar e tal, aí estaba esa famosa. Bueno, baixo o padroeiro era Santo André, por iso tiñan ese estandarte, e cando decidiron a Mariña Española divide a costa en sectores, e a cada sector lle pon unha bandeira que tiñan que poñer os barcos e tal. Pero os emigrantes que saían por Vila García ou por Vigo de Galicia tamén verían outras bandeiras, o sea que eso, a verdade, non se sostén. E, de feito, a bandeira de Murguía, vamos a chamarlle así, é un mes anterior ao cambio da bandeira da Coruña, porque sabedes que a Armada Rusa, ainda hoxe, estaba baixo a protección do Santo André e utiliza a mesma bandeira que a das aspas. Por iso, os rusos pídenlle naquela, 1891, pídenlle ao goberno español que lle tire unha aspa e entón queda reducida a unha soa. Pero iso ocorre un mes despois, co cal, bueno, pois é unha coincidencia, na verdade, moi grande, pero non é. Fíxose moi popular esa bandeira na Coruña, de feito Picasso fai esas revistillas familiares que les manda a Málaga e les chama Azul e Blanco, porque o mesmo ano saíra en Madrid Blanco e Negro, que era unha revista ilustrada, un xénero que Picasso imita, debuxa e escribe e conta cousas que pasan pola rúa. Dicir, que imita ese xénero e lle pon Azul e Blanco, porque o ano chega a Coruña en 1891, cando se populariza, por un lado, a bandeira da Coruña. Bueno,
máis... Moitas gracias. Gracias.